Buenos días a todos y a todas. Iniciamos el pleno ordinario del 29 de septiembre de 2017. Tenemos dos peticiones de dos colectivos para intervir, pero antes de darles la palabra, quería informarles que en este pleno de 29 de septiembre íbamos a iniciar de forma de prueba que todo lo que tiene que ver con los expedientes de pleno se va a tratar a partir de ahora de forma tecnológica. O sea, tenemos los iPads con toda la documentación de este pleno, yo como presidenta, o secretario e interventor como prueba, pero en el siguiente pleno de octubre, pues todos ustedes, todas las diputadas y todos los diputados tendrán un iPad y de forma electrónica todo expediente tal como informamos a una pregunta que fixo o diputado do Partido Popular, o señor Bas, no que le informábamos que no pleno de octubre pues comenzaríamos con administración electrónica en lo que se refiere a todos los datos de pleno. Por lo tanto, para que tengan ustedes información. Imos a poner a disposición de todos los diputados y diputadas a los técnicos para que le informen del funcionamiento, que es muy sincero, pero bueno, todos y todas ustedes, si tienen interés, le remitiremos información para que se pueda hacer esa formación y podamos ya pues hacer que desaparezca o papel. Seguramente, al principio, se conjugarán papel tecnología, pero bueno, intentaremos que en un plazo breve solo tengamos o iPad. También le faremos un favor o medio ambiente usando menos papel. Ahora sí, pasamos a las dos intervenciones que tenían solicitado dos colectivos de nuestra provincia. En primer lugar, dona Laura García Sáenz, como asesora jurídica de la Asociación Galega de Apicultura AGA, que vista la dramática situación que vive el sector apícola con la invasión de la especie exótica invasora Vespa velutina nigritoras, solicita poder intervir ante el Pleno de la Diputación de Pontevedra para trasladar ya a todos los diputados y diputadas, representantes de la ciudadanía de esta provincia, a la situación actual que vive el sector y las propuestas que dende AGA plantean para combatir eficazmente a plaga bajo a coordinación y apoyo de las instituciones competentes. Por lo tanto, tenga palabra por 5 minutos dona Laura García Sáez. Hola, buenos días. Buenos días a todos. Eu, como he dicho a presidenta, son Laura García Sáez, asesora jurídica de la Asociación Galega de Apicultura. Bueno, en primer lugar, quiero agradecer a los señores diputados que estén aquí hoy dispuestos a escoitar las demandas que tengo sector y a información que este tiene que trasladar, y seré muy breve. En primer lugar, en cuanto a situación actual, tenemos que decir que actualmente tenemos ya 200 concellos en Galicia afectados por la vespa velutina, o que supongo 62% de todo el territorio galego invadido. Estos únicamente son los municipios declarados, pero sabemos que existe más velutina en más concellos. La situación ahora mismo dramática está descontrolada por la expansión que está teniendo esta especie, que como digo, tiene prácticamente la totalidad del territorio galego ocupado. Os danos que está provocando a velutina son de moitas clases, pero os fundamentais son os danos medioambientais que está causando. Como saben, a velutina está provocando unha gran matanza de insectos. Pensamos que os insectos son bichos moi pequeniños, co cal ás veces non lle damos a importancia que teñen, pero como todos vostedes saben, xoga un papel importantísimo no contexto ecolóxico, no equilibrio biolóxico. Da súa labor, da polinización dependen o 80% das plantas con flor e o 70% dos alimentos que consumimos. Cocal, podéis imaginar los efectos tan dramáticos que puede tener la velutina dentro de esta labor de polinizadora, ¿no? Sin embargo, los danos medioambientales pues, se caracterizan por reflejarse con mayor medida no longo plazo. Por lo tanto, ainda que sabemos que son dramáticos, también son imprevisibles. En segundo lugar, danos muy importantes para apicultura y para fruticultura. Estamos asistiendo a perdas en la cabana apícola por parte de los apicultores entre un 50 y un 100% de las colmeas están perdiendo, ¿no? Eso puede suponer a desaparición.
tradición da apicultura como oficio en Galicia, puesto que a maioría das explotacións son pequenas e medianas explotacións, como todos vostedes saben. Co cal, a administración non pode permitir a desaparición deste oficio. Por outro lado, isto provoca tamén unha disminución correlativa na colleita de mel. Estamos asistindo agora ao conflicto cos meles importados provintes de China, que son adulterados en moitos casos e que non cumplen os estándares de calidad que temos aquí. Se non protexemos as colleitas de mel autóctonas, lonxe de intentar solucionar este problema, estamos deixando as portas abertas a importacións de meles que non cumplen, como digo, os estándares de calidad que temos en Galicia. É un producto a protexer o mel. En último lugar, un perigo grande para a saúde, porque sabemos que a velutina xa non está únicamente nas zonas rurais, sino que está colonizando as zonas urbanas, co cal é un perigo tamén de saúde, un perigo de seguridade cidadá. A Xunta, pola súa parte, fala e sempre intenta transmitir unha mensaxe de convivencia. É certo que temos que convivir, non a vamos poder erradicar, xa temos experiencias pasadas con outro tipo de especies, pero non se pode convivir en estas circunstancias. Esta convivencia exixe a supervivencia das abellas. Para asegurar esta convivencia, instamos as administracións a que se articule un plan de actuación único, decidido, coordinado, inmediato e ademais con financiación, e que conte coas ferramentas, polo menos as que propón o sector, que son as seguintes. En primer lugar, queremos falar de un plan de trampeo primaveral masivo e coordinado, un trampeo primaveral que se desarrollaría dende febrero hasta maio e que sería un plan de choque para frenar o avance, digamos, nun corto plazo. Ha resultado ser a ferramenta máis eficaz porque, como todos vostedes saben, capturando unha raíña fundadora na primavera é un niño menos que vamos ter no verán, un niño destos grandísimos que estamos fartos de ver na prensa e que conteñen entre 15.000 e 18.000 exemplares. Co cal, en vez de trampear no verán e intentar capturar todas esas obreiras e dedicarnos a quitar niños, se facemos unha boa labor de trampeo na primavera, economizamos moitos esforzos. Pero o trampeo non se pode facer de xeito anecdótico como se fixo ata agora. É certo que a Consellería de Medio Rural entregou o ano pasado 10.000 trampas para a súa colocación nos apiarios. Sin embargo, isto, se o trampeo non é masivo, non é efectivo. Non vale de nada limpar unha zona de velutinas ou un concello se non limpamos as colindantes. Para que este trampeo sexa masivo, nos propoñemos unha nova compra de trampas, unhas 50.000, e unha nova distribución, que se conte cos centros escolares, cuya labor resultou moi efectiva na colocación das trampas, e que se conte a través da Consellería de Educación, por exemplo, e que se conte tamén cos concellos, para que os equipos municipais de sardiñeiros podan facer esta labor de colocación. Isto debería ir unido, como non, a unha financiación, a un orzamento específico e tamén a unha campaña divulgativa para explicar á sociedade como e por que trampear. Todas estas propostas foron xa trasladadas á Xunta por parte da Asociación Galega de Apicultura e outras asociacións, incluso con material gráfico. Pero sí quería incidir de xeito moi importante en isto, en que o trampeo primaveral é a única ferramenta que vai servir para frenar o avance, digamos, nun corto plazo desta especie. En segundo lugar, moi importante, a investigación. A pesar de que a velutina leva xa 5 anos en Galicia e que xa sabemos moitas cousas acerca dela, é certo que non é o mismo o ciclo biolóxico da velutina aquí, por exemplo, que en Francia, onde tenden a ter pois 6 grados menos de temperatura. Todo depende do contexto ecolóxico. Co cal, hai que potenciar moito a investigación, ten que haber un plan de investigación único e con financiamento, primeiro para coñecer a velutina, para ver a que nos enfrentamos. En segundo lugar, tendente esta investigación a topar algún tipo de feromona ou sustancia que sexa inocua para o medio ambiente e que sirva para frenar o avance, porque estamos sendo testigos, tristemente, os apicultores están se vendo abocados á utilización masiva de velenos, e non sabemos o alcance que eso pode ter, pero é moi perigoso provocar o envelenamento masivo do medio ambiente, por eso a administración ten que darse prisa e responder a este problema, por exemplo, a través dunha convocatoria de proxectos para a investigación. Sabemos que agora mismo a Xunta únicamente ten asinado un convenio por parte da Consellería de Medio Ambiente coa Universidade de Santiago e a de Vigo, contando únicamente a de Vigo cun orzamento específico. Consideramos que eso non é potenciar a investigación e creemos que se ten que tomar unha decisión inmediata e efectiva neste sentido, e con financiamento, claro. En tercer lugar, como terceira ferramenta que propoñemos, xa que os sectores apícola e froitícola son os que están soportando a maioría dos danos que está causando a velutina, é de xustiza articular un sistema de axudas que axude a estes colectivos a paliar as perdas que están vivindo. Hemos sido testigos tamén de informacións por parte da Xunta un pouco difusas. Primeiro, que se iban a entrar nas axudas do plan apícola, calquera que sepa como funciona o plan apícola sabe que non iban a entrar nestas axudas á apicultura. Despois, incluso, o subdirector xeral de Gandeiría da Xunta
Xunta asegurou que entrarían estas axudas nas axudas a razas autóctonas galegas, sabemos que as abellas non están consideradas raza autóctona galega, co cal o sector ve con preocupación este tipo de informacións e considera que non se está tomando en serio realmente a problemática. Tambén se fixeron propostas por parte da Asociación Galega de Apicultura e da plataforma Stop Velutina, que agrupa a todo o sector asociativo apícola, concellos, universidades, se fixeron propostas para trasladar que factores habría que valorar para estas axudas e como se poderían conceder. Co cal, as administracións xa dispoñen desta información. E, en último lugar, quería tamén resaltar algúns puntos en canto á retirada de niños, porque, si ben non apostamos de xeito moi forte por esta ferramenta, porque, como decimos, é máis efectivo o trampeo, pero os niños teñen que retirarse porque constitúe un peligro para a cidadanía. Temos que decir que no ano 2017 recibironse 15.000 avisos e retiráronse 7.000 niños. Co cal, únicamente o 50% dos avisos están sendo atendidos. E, aínda así, dos avisos que se atenden, os niños tardan entre un mes e medio en ser retirados. Sabemos que en aquellos concellos donde son os equipos municipais e os grupos de gestión supramunicipal, nos concellos donde son eles quenes retiran os niños, a retirada é moito máis efectiva e moito máis rápida que en aqueles concellos donde se encarga Traxa. Co cal, a Xunta debería potenciar o asino dos convenios de colaboración entre os concellos e a propia Xunta para trasladar estas competencias na maioría dos concellos aos equipos municipais, pero claro, dotándoles de medios e dotándoles de financiación, porque cos 600 equipos que se entregaron o ano pasado non é suficiente. E en último lugar, xa para acabar, gustaríame reseñar que todas estas demandas, estas peticións non son invencións do sector, sino que veñen reguladas na legislación europea, na legislación española e tamén na legislación galega. Estrategia da Unión Europea sobre a biodiversidade hasta o ano 2020. Real Decreto 630/2013 de 2 de agosto, que regula o catálogo español de especies exóticas invasoras. Estrategias de xestión, control e posible erradicación do avispón asiático aprobado polo Ministerio. En último lugar, o protocolo de vixilancia e control fronte á avespa velutina aprobado pola Xunta de Galicia o ano pasado, en xullo de 2016. Co cal e por todo o exposto, a Asociación Galega de Apicultura, a que eu represento en este acto, e atrevome a decir que todo o sector apícola, solicitamos á señora presidenta e aos señores diputados a que insten a Xunta a que se tome en serio o problema realmente, e eso pasa por definir un plan de loita real efectivo que conte coas ferramentas que han quedado aquí expostas, que conte con financiación e co seguimento por parte das administracións que exixe un problema medioambiental tan grave. Moitas gracias. Gustaríame dirixirme aos grupos políticos porque trouxen un pequeno texto que reflexa as peticións que aquí se expuxeron. Solicito o seu permiso para acercarme e entregarlles. Moitas gracias. Ten vostede o permiso. Ten o compromiso vostede do Goberno da Deputación de que imos remitir todas esas peticións que plantexan dende a súa asociación e, ademais, tamén lle quero informar que nos próximos meses, inda que as administracións locais, incluídas as deputacións provinciais, non teñen competencias, estamos moi preocupados desde esta administración polo que está a acontecer coa velutina, por todo o que pode supor de afectación ao noso sistema económico, pero, sobre todo, o medio ambiente, tamén a seguridade das persoas e, polo tanto, nos próximos meses, de forma inmediata, nos temos previsto firmar dous convenios, un coa Universidade de Vigo para a detención de nidos en posta en marcha da Estación Experimental para o Estudio do Avispón Asiático, que foi unha reclamación que nos fixo o sector, e, por outra parte, tamén outro convenio de colaboración coa Asociación Forestal Galega, con a Sefoga, para levar a cabo unha campaña de divulgación para a prevención e control da avespa asiática, dotada con casi 100.000 euros por parte desta administración, porque realmente temos un problema moi serio coa velutina. En todo caso, lle repito que imos instar a Xunta de Galicia con todos os medios para que cumpran con esas demandas que realmente son absolutamente sensatas, que están basadas en argumentos racionais, científicos e, ademais, baseadas nas leyes, tanto a nivel autonómico como estatal como europeo, que son as que lle dan un instrumento de rigor ao que vostedes plantexan. En todo caso, moitas gracias pola extraordinaria explicación e agora reparta, e estou segura
que os 27 deputados e deputadas estamos moi preocupados por esta situación. Gracias. Mira, pasa. Moitas gracias. Temos unha segunda petición de intervención, en este caso de dona Rosa María Casal Gómez, como portavoz da Plataforma para a Defensa da Sanidade Pública da Área do Salnés, que solicita que lle sexa concedida a posibilidade de expresar e trasladar a toda a corporación provincial neste pleno a situación da área sanitaria do Salnés en relación ao anteproxecto de lei polo que se modifica a lei 8/2008 de Desullo de Saúde de Galicia. Así que, dona Rosa María Casal Gómez, ten a palabra. Bo día a todas e todos. Dende a Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública do Salnés, agradecemos a posibilidade que nos ofrece a Deputación de Pontevedra de falar do que supón para a nosa área a modificación da Lei de Saúde de Galicia, que ademais suprime a nosa área sanitaria do Salnés. O pasado 2 de agosto foi publicado no Portal de Transparencia da Xunta de Galicia o anteproxecto de lei polo que se modifica a Lei 8/2008 de Saúde de Galicia, na que suprime as actuais áreas sanitarias de O Barco, a Mariña, Monforte e o Salnés. Publicación feita con premeditación, aleivosía e escurantismo, en pleno mes de agosto, con moitos profesionais de vacacións, sen diálogo previo na mesa sectorial nin cos colectivos sociais afectados. O obxectivo do Goberno do PP con esta reforma e avanzar nas políticas de desmantelamento da sanidade pública, consolidando a liña de recortes que tanto dano fixeron e están facendo o noso sistema de saúde e provocando unha perda no número de camas e servicios nos hospitais comarcais. A actual Lei de Sanidade de Galicia pretendía potenciar o carácter público a eliminación das desigualdades nos dereitos e garantías, a participación de profesionais, usuarios e do conxunto da sociedade, transparencia na xestión, equidade e equilibrio territorial dos servicios. Todo isto queda eliminado ou recortado coa modificación que o Goberno do PP plantea neste anteproxecto, deixando a meirande parte do articulado e regulamentación a discrecionalidade dos seus intereses a través de decretos. Con esta modificación da Lei de Saúde de Galicia, a Consellería está a confundir a xestión integrada coa modificación do mapa sanitario, xa que se suprimen as actuarias áreas sanitarias para crear unhas áreas maiores na súa xestión territorial, afastando deste xeito a resolución dos problemas da cidadanía e dos traballadores e traballadoras. Baleira de contido os hospitais comarcais coa finalidade de concentrar os servicios sanitarios nos grandes hospitais. Esta medida supón unha gran barreira para o acceso da cidadanía á atención hospitalaria, especialmente á poboación rural e máis avellentada. A modificación da lei introduce un perigroso cambio na maneira de xestionar e planificar os servicios sanitarios. Un perverso cambio de modelo no que pasamos de basearnos nas necesidades sanitarias asistenciais da poboación, a actual lei vixente, a ter só en conta os recursos sanitarios existentes, que é o que pretenden con esta modificación da lei. Cambio moi sustancial que permite concretar os recursos onde máis conveña ou estean xa instalados e que sexa a población que teña que acudir a eles se pode. Consolida, ademais, o abandono e relegación da atención primaria a máis próxima e accesível para os cidadáns e doentes, que xa non recuperará as súas estruturas de planificación e xestión, o seu presuposto propio e os seus orzamentos, afondando nun deterioro da calidade asistencial xa imparable. Por outra parte, a proposta de reforma da Lei de Saúde modifica a configuración dos órganos de participación que xa existen. En a súa configuración actual,
terían permitido realizar funcións esenciais de información previa á aprobación e posterior control das decisións de política sanitaria. Con esta modificación, limitan o acceso á información e á documentación existente, co que se condiciona calquera capacidade de control. Todo isto non fará máis que abondar na perigosa deriva a que vimos asistindo nos últimos anos que tanto dano está a facer o actual modelo asistencial, menoscabando a capacidade e afogando a sanidade pública e potenciando e beneficiando a sanidade privada. Desde a creación de Oxi Pontevedra Salnés no 2011, esta área sufriu un retroceso en autonomía, identidade e desenvolvemento. Xa naquel momento manifestamos a nosa preocupación pola situación desta área sanitaria e polas condicións na que nos atoparíamos unha vez que se materializara esta integración. Temíamos que isto suporía unha absorción por parte do complexo hospitalario de Pontevedra o trasladarse a ese centro todos os órganos de decisión, planificación e xestión. Non nos equivocábamos cando dicíamos que coa integración se paralizaría o desenvolvemento dunha carteira de servicios axeitada ás necesidades dos cidadáns da comarca do Salnés. Asimismo, hai un aumento nas listas de espera como consecuencia da falta de xestión e presuposto e a paralización de proxectos inaprazables como os novos centros de saúde de Ailla e Vila García. No referente ao personal, resaltar que temos unhas plantillas mal dimensionadas dende o comezo, que se agravou coa creación do EOXI. Como consecuencia disto, atopámonos cunhas consultas masificadas e unha lista de espera en atención primaria que chega a unha semana, en algúns casos ata 15 días. Sumamos a isto a falta dunha ambulancia medicalizada para este área que no verán duplica a súa población. A implantación do EOXI foi demoledora para o Hospital do Salnés e comezou co desmantelamento dos servicios de laboratorio da Casa do Mar de Vila García, obrigando a máis de 50 doentes diarios a trasladarse ao hospital, sen ter en conta o impacto económico e laboral. E suprimíronse especialidades como neuroloxía, neuropediatría e cardioloxía. Só se mantivo o desprazamento durante poucas horas a semana dun cardiólogo para pasar consulta sen posibilidade de facer probas complementarias ou asistir urxencias. No caso de neuroloxía e cardioloxía, ademais, hai que salientar que só se atende os cidadáns de Vila García e Vilanova, facendo desprazar os demais a Pontevedra. Despois do acontecido nos últimos anos, estamos seguros que esta modificación da lei vai provocar un maior deterioro na sanidade pública na área do Salnés, porque prioriza os criterios económicos en detrimento das necesidades da poboación, o que afecta moi negativamente a calidade asistencial. Dende a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Salnés, instamos a presidenta e diputados a dar traslado á Xunta de Galicia da nosa petición de retirada do proxecto de reforma da Lei de Saúde de Galicia, a non supresión das áreas sanitarias, a desvinculación da xestión integrada con Pontevedra, a mellora na atención primaria e a dotación de recursos económicos e humanos necesarios para acadar a mellor calidade asistencial. Gracias a todos. Sería interminable, poderíamos decir máis cousas, pero gracias por escoitarnos. Moitas gracias, dona Rosa María Casal Gómez. Imos remitir, como non pode ser de outra forma, as súas reclamacións á Xunta de Galicia, Administración Autonómica e, ademais, de forma particular, como presidenta, pero en nome de todo o Goberno, nos declaramos absolutamente de acordo en defensa da sanidade pública, da calidade da sanidade pública, de que todas as veciñas e os veciños poidan ter un acceso con garantías á sanidade pública e, polo tanto, tamén quero mostrar o noso apoio ás súas reivindicacións. Así que instaremos a Xunta a ese cumplimento. Síntanos ao seu lado para loitar por unha sanidade pública e de calidade que é o dereito máis relevante que ten a cidadanía. Moitas gracias, porque a súa explicación, ademais,
seguramente vostede podería decir moitas máis cousas, foi suficientemente clara, extensa e contundente. Así que moitas gracias por la súa labora de defensa dun dereito tan importante. Gracias a todas e a todos. Ben, rematadas as intervencións dos colectivos, pasamos á orden do día. Na parte resolutiva, no punto 1, inadmisión do recurso extraordinario de revisión interposto por dona Julia Álvarez Martínez contra o acordo plenario de data 30 de xuño de 2017 relativo á resolución de recurso de reposición interposto fronte ao acordo plenario de data 31 de marzo del 17, polo que se resolverían as alegacións presentadas o proxecto mellora da seguridade viaria na EP 2503 entre Cerquido e Borraliño, Saceda de Caselas. E se aproba de forma definitiva o proxecto. Observacións? Non habendo observacións, sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 13 votos a favor e... Sí, non? E 11, 12... 13. E 13 abstencións. No punto 2 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a preparación dun plan para a finca Mouriscade que permita actualizar instalacións, material técnico e xenético da mesma. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Ramiro Varela. Ten a palabra. Buenos días, señora presidenta, señores diputados. Como se explicaba na moción, a gandería da finca de Mouriscade converteuse nun referente na selección xenética de actitude láctea, conquerindo ser a primeira explotación por índices xenéticos a nivel nacional nos anos 2009 e 2010. Hoxe, por desgracia, estamos no posto 37. Toda esta base xenética utilizábase polos gandeiros da provincia de Pontevedra mediante a compra de embrións a uns precios moi competitivos, unha vez que se foron salvando as reticencias e dudas que unha técnica máis ou menos novedosa, como a transferencia embrionaria, podía xurxir entre os gandeiros. A súa demanda e valoración entre os mesmos foi medrando paseniñamente ata ser percibida por un número importante dos propios gandeiros, como unha ferramenta fundamental para mellorar a cabana gandeira. Por desgracia, cando se tiña unha parte moi importante do camiño andado, ante a falta de renovación da base xenética da finca, esta perde o atractivo para as ganderías punteiras que levan máis tempo traballando na mellora xenética. Nun escenario como o actual, de ausencia de cotas leiteiras, onde o precio é fixado polo mercado, obriga as cada vez menos explotacións da provincia de Pontevedra a competir en eficiencia e rentabilidade co resto das explotacións. Pois ben, se queremos que esas ganderías podan perdurar no tempo, é imprescindible dotalas das ferramentas necesarias para a súa supervivencia, á vez que os seus propietarios e familias vinculadas a este sector podan ter unha mellor calidade de vida. Mouriscade non pode ser só unha gandería de producción competindo cos propios gandeiros, como leva camiño de converterse. Debe ser, como era no seu tempo, unha gandería ao servicio dos gandeiros. Para isto é moi doado. Solo temos que escoitar ao sector e facer os partífices do funcionamento da finca, porque o compracer o que piden non representa unha inversión inasumible. Non piden que se firmen grandes convenios nin que se lles den cartos en balde, senón que se aposte por proxectos de futuro que dinamicen o sector. Traballar cas ferramentas actuais de análise xenómico dos animais permitíndonos coñecer dende o nacemento os individuos máis eficientes, crear unha base xenética renovada que sea atractiva para as ganderías, dotar os técnicos de material e instalacións punteiros, así como un laboratorio móvil. Son as demandas do sector leiteiro da provincia dos que hoxe o Grupo Popular se fai eco. Simplemente, nós o que facemos é trasladar o que eles nos piden e non pensamos que economicamente non é unha cousa fora de serie. E para vostedes, chegou a hora de gobernar, deixar de poñerse detrás da pancarta e abandonar o postureo. Baixense do trator porque agora non van a ter a quen botarlle a culpa. Chegou a hora de facer propostas atractivas para o sector gandeiro e leiteiro en particular.
E nós, o Grupo Popular, estamos seguros de ser correa de transmisión das demandas dos gandeiros e gandeiras da provincia de Pontevedra, sobre todo da zona norte, que é a zona que máis se beneficiaría destas inversións. Gracias, señor Varela. Ten a palabra a señora Villaverde Pego. Moi bo día. Dada a preocupación que ten o Partido Popular, preocupación que compartimos, dende o Grupo de Goberno queremos plantexar unha proposta de enmenda para esta moción. Entón, vou na ler a ver que lles parece. A proposta de enmenda iría na seguinte dirección, propoñer adoptar os seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galicia a asumir as súas competencias en materia de agricultura e gandeiría no que atinxe o réxime específico de investigación agraria. 2. Mentres non se produza a asunción de competencias propias da Administración Autonómica, que se dote de recursos á Deputación de Pontevedra para levar a cabo as seguintes investigacións e dotacións: importación de embrións procedentes de América do Norte ou Centro de Europa que permitan mellorar as liñas xenéticas existentes; dotación do novo aparataxe técnico para o manexo e implantación de embrións; dotación dun laboratorio móvil; dotación de novos equipamentos técnicos que permitan a impulsión da xenómica; investimentos para a modernización e actualización das instalacións como a que se fixo co laboratorio en Mouriscade. Nos simplemente o que estamos transmitindo é o que realmente nos din os gandeiros. Ustedes son os que están gobernando na Diputación, e pareceme ben que insten a Xunta de Galicia a mirar o que se vai facer ca finca de Mouriscade. Lóxicamente, o que nos din aquí que lle debemos pedir á Xunta dotación para a Diputación, para recursos á Diputación, é o que nós estamos pedindo á Diputación que neste momento que faga. Eso non quere dicir que despois vostedes negocien ca Xunta e que a Xunta que aporte o que teña que aportar. A Xunta neste momento ten un laboratorio en Guísamo que está traballando, pero Mouriscade non beneficia a todo Galicia como beneficia Guísamo, senón única e exclusivamente á provincia de Pontevedra e o norte da provincia, que lóxicamente é a zona máis gandeira. Isto, lóxicamente, é a inversión e dotar destes medios a Mouriscade beneficiaría o benestar dun sector que, desgraciadamente, non está, hoxe en día, non está o máis bollante que nos gustaría que estuvera. Por iso, eu entendo que son vostedes os que teñen que negociar ca Xunta e, mentras non teñan unha resposta da Xunta, dotar da inversión suficiente, que tampouco non é unha inversión fora do normal, é unha inversión totalmente pequena para que este laboratorio poida funcionar o máis inmediatamente posible. Señora Varela. Señora Villaverde, ten vostede a palabra. Agora, simplemente para aclararme, entón, estáme dicindo que non acepto ou que se acepta que se vai a dirixir ao Ministerio, que se vai a dirixir á Xunta, que estamos de acordo en instar á Xunta ou que non. Entendo que quen ten que dirixirse á Xunta é o equipo de goberno. Nos dirixímonos a vostedes para que, mentras non se aclare o tema que a Xunta, que a Diputación faga os investimentos suficientes para poñer a funcionar como é debido o laboratorio. O centro. Señor Varela, pero a pregunta é, porque logo eu teño que someter a votación, ¿admiten a emenda ou non admiten? Non admiten a emenda. Bueno, entón debatimos a moción tal como a presentaron.
A verdade é que teño que comezar agradecendo ao Partido Popular o seu esforzo permanente en sorprendernos pleno tras pleno aquí nesta corporación. Pero teño que decirle que tamén chega un momento que é un pouco cansino. É vergoñento que sexa precisamente o Partido Popular que goberna na Xunta de Galicia, que goberna tamén no Estado, precisamente o que pida melloras na Cabana Gandeira, na xenética da Cabana Gandeira, cando gobernan ali. Eu non sei se recordarlle unha vez máis, o Partido Popular goberna na Xunta de Galicia, o Partido Popular goberna a Consellería de Medio Rural que ten competencias en gandería e agricultura. Ese é o seu traballo, ese é a responsabilidade. Unha vez máis intentan botar balóns fora para que lle cubra esa responsabilidade outras administracións, neste caso, e ten máis delito, unha administración local como é a Deputación de Pontevedra. Non sei se son conscientes de que todos estes cartos que a Deputación de Pontevedra está investindo en centros que son da súa competencia, da competencia da Xunta de Galicia, son cartos que lle estamos detraendo e que poderían ir para os concellos que vostedes representan aquí. E estamos asumindo uns custos e unhas responsabilidades que non son da Deputación de Pontevedra. Vostede o decía claramente, con isto o que quere o Partido Popular é favorecer e botar balóns fora no tellado da Deputación de Pontevedra para favorecer as explotacións do norte, como vostede dixo, parece ser, do norte da provincia de Pontevedra. Nos queremos que a Deputación, perdón, que a Xunta de Galicia asuma as súas competencias e mellore a cabana gandeira deste país, que é o que ten que facer e que é a súa competencia. A respecto da xenética, que vostede tanto fai fincapé, teño tamén que recordarlle que o centro homologado e que ten competencia para importar embrións e que está autorizado é Xenética Fontao, o que a finca de Mouriscade compra embrións a criterio sempre técnico, é dicir, o veterinario que vostede tan ben coñece é o que determina que embrións hai que comprar a Xenética Fontao. E cómpranse. E temos as facturas, así que igual ten que facer un plan de mellora e modernización o Partido Popular en Xenética Fontao, se non están contentos. Mentre vostedes non fan nada a este respecto e continúan sin asumir a transferencia de Mouriscade nin asumir gastos que lle corresponden, pois a Deputación de Pontevedra terá que seguir investindo na mellora, como fixo a toda agora, da granxa, con investimentos en bestiarios, en robot de muxidos, en instalación de cepillo bovino, en cerramentos parciais, en sistema de regado das naves, terá que seguir mellorando a súa xenética como fixo nestes últimos anos e terá que facer o que vostedes non asumen. Gracias. Ten vostede, señor Valera, 2 minutos para pechar o debate. Xenética Fontao, lógicamente eu non sei, porque non son técnico, non sei se se Diputación lle compra a Xenética Fontao, non vexo as facturas, pero o que si sei, polos datos que nos pasaron a Fricor, que a asociación que nos está pasando datos, que a finca de Mouriscade, no ano 2015, no 2016, a principios de 2016, estaba no ranking no número 15. Hoxe, desgraciadamente, estamos no 37. A xente deixa de poñer embrións da finca Mouriscade porque nos últimos anos a xente xa non pon embrións a Bartola, pon embrións asados para saber o que van a ter, se teñen, se lle fai falta 2 sementales e 5 femias, pois poñen os embrións asados. Cousa que en Mouriscade non hai nada de momento de embrións asados. Hai, sí, supoño que hai un remanente, pero que son unha xenética que xa hai fincas. Hai fincas ao rededor da zona do norte. Hai fincas que teñen mellor xenética ca propia finca de Mouriscade. Entón, nos o que pedimos que se faga unha pequena inversión. Ao mellor habría que deixar de usar a finca de Mouriscade como un centro leiteiro e dedicarse máis
os embrións e ya a mellorar a xenética. A votación, non sin antes instar dende aquí a Xunta de Galicia que resposte de forma inmediata a petición que lle fixemos de que asumeran as súas competencias en distintas áreas e eidos que estamos a financiar a Deputación de Pontevedra, que o propio Grupo Popular nos tiña reclamado que remitiramos a información e xa remitimos fai varios meses, ainda non temos resposta, e insto a Xunta de Galicia que resposte. Entre outras cuestións, estaba a finca Mouriscade, que se adica a cuestións que son competencia exclusivísima das comunidades autónomas. Sometemos a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular, solicitando a preparación dun plan para a finca Mouriscade, que permita actualizar instalacións, material técnico e xenético da mesma nos, tal e como foi presentada. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada por 13 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos ao punto 3 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando transparencia do Grupo de Goberno da Deputación. Ten o señor Moldes a palabra para a súa defensa. Sí, bons días. Decía a compañera diputada que o Partido Popular aburría. Non sei se se refería a que aburría o traballo que fai o Partido Popular. Dando unha vistada ahora aquí a orden do día, se nos, no momento de empezar este pleno, retiráramos os puntos do Partido Popular, o pleno quedaría sin puntos. Logo, está claro que aburrimos porque somos os únicos que traballamos, porque si retiramos as mocións do Partido Popular e as renuncias dos nosos diputados, nos quedamos sin pleno. Logo, perdone vostede porque traballo o Partido Popular, pero que de momento nos queremos que o pleno da Diputación se siga debatindo as cousas, non que se convirta, bueno, vostedes lle poden buscar outras utilidades e buscalo como plataforma aquí de facer críticas e demais, pero o pleno da Diputación, a orden do día está aí exposta para os medios e para todo o público. Se lle quitamos todos os puntos do Partido Popular, hai que suspender o pleno. Bueno, nos quedarían rogos e preguntas. Se nos deixan facer alguna pregunta, tamén faríamos alguna pregunta. Dito isto, o Partido Popular, hoxe, pois, presentamos unha moción que tan siquera non nos gusta. Cando preparamos esta moción, collía o discurso da presidenta da súa investidura. A palabra transparencia foi unha palabra que se utilizou moitísimo nese discurso de investidura. Pero resulta que o camiño, pois ao final, se fai camiñando e se fai andando. E nos atopamos que esa transparencia que tanto se anunciaba, que tanto se viña a presumir dela nesta casa, pois pouco a pouco está desaparecendo. Empezamos polo Plan Concellos. Foi un plan estrella de todos vostedes, do equipo de goberno, e resulta que o Plan Concellos está feito sin recibir aos alcaldes. Hai cartas de distintos alcaldes, de todos os alcaldes do Partido Popular, que siguen a día de hoxe esperando a ser recibidos nesta casa e a que conten, en este caso, pois, coa súa opinión. Cando falamos de contar da súa opinión, non é que queiran vir aquí a criticar, sino que queren vir aquí a aportar as súas cuestións e as peticións dos veciños. Logo, o Plan Concellos xa non naceu nin con transparencia, nin con participación. A única reunión que tuvieron aquí os alcaldes foi cando vostedes reuniron aquí a todos os alcaldes nunha mesa para facer unha foto e aí xa desapareceu o seguimento e a toma de contacto co Plan Concellos. Cando aprobamos os presupostos, resulta que tiñamos dous documentos. Un documento que tiño o equipo de goberno e outro documento que traballábamos os da oposición. Cando yo dixemos, empezamos a sumar as cifras e efectivamente nos deron a razón que existían pois unha problemática e estábamos traballando con dous documentos. Despois, veu as subvencións do material deportivo. Resulta que acabou o plazo de xustificación e abriron un novo plazo para que hubera e se pudieran facer peticións.
Se volveu a repetir este ano o mesmo problema. Despois veu o dos bomberos, o seu plan estrella de transformar aquel plan tan criticado do Partido Popular, que era o consorcio de bomberos, que na actualidade é o que hai, foi moi criticado por vostedes, pero na actualidade é o que hai, resulta que vostedes foron moi criticados, criticaron todo este tipo de proxecto, e resulta que nos anunciaron que iban a transformar ese plan do consorcio, que o iban a pasar, en este caso, para un plan público. Era un plan estrella. Cando pedimos a ese informe, porque ao final era un informe técnico, e vostedes outro día nos decían que nos non escoitábamos os técnicos, resulta que ese informe feito polos técnicos, a súa contestación cando nos pedimos ese informe foi que non nos lo podían dar porque era un documento interno para traballar vostedes. Logo, resulta que un plan estrella que vostedes traían, que era pasar o tema de bomberos a facelo un servicio público, resulta que non nos poden dar ese informe porque é de traballo interno. Ese último foi no último pleno, cando, despois de terminar o plazo, cambian unhas modificacións dun plan para que poidan volver a presentar eses proxectos. Logo, nos o único que lle pedimos é unha legislación en transparencia, acceso á información e, sobre todo, que volva o diálogo a esta casa. Eu creo que é unha moción que non tendría que estar aquí, non tendría que estar aquí, pero tras os feitos, non as palabras, que as palabras foron moi boas nese discurso de investidura, pero día tras día nos vemos que a transparencia non está no día a día do traballo do equipo de goberno. Moitas gracias. Grazas. Bo día a todas e a todos. Bueno, centrándonos única e exclusivamente no que é o acordo, non noutros temas, non hai, dende o noso punto de vista, unha situación apocalíptica, ni moito menos nesta institución. Non imos facer comparacións con outras institucións, ben sexan concellos, ben sexa o parlamentiño, porque ás veces por experiencia e ás veces polo que nos chega, non é ni moito menos a Deputación de Pontevedra a institución con menos transparencia. Hai nas ben peores. Agora ben, que hai que continuar mellorando, por suposto. O objetivo non pode ser comparar senón liderar, por suposto. Imos a dar o noso voto a favor desta proposta porque a cuestión non é compararnos senón liderar a transparencia en esta institución. Moitas grazas. Señor Jácome. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. Hombre, podríamos empezar polo final, que volvo ao diálogo. Mire usted, cando constituímos esta corporación, po acordo constitutivo, na que estaban o señor Figueroa, o señor Crespo e o señor Luzán, o que acordamos foi precisamente ir así. O problema é que despois hubo unha revolución interna entre o seu grupo, un cambio de poderes, e intentaron reproducir aquí o que fixeran co bipartito. Aparte, son tan previsibles na actuación, co señor Rueda a cabeza. Cando xuntamos aquí a todos os alcaldes, que podemos dicir, que esteño testigos, dixen, estes van montar unha gaiteirada con todos os alcaldes porque non recibí. Xa verás, pa cear o que se recibirá a todos. Batapón, aí veñen ustedes a cabeza. Quer dicir, aquí somos tal, aquí, mira, este diputado, ten pedido a veces cousas que estaban, que previsión hai, por exemplo, de campos de fútbol de arba sintética, acórdome dunha, é tres anos para que me mandaran, tres anos, vale? Iso desapareceu absolutamente, é dicir, se non somos moito máis áxiles e transparentes, van a vir a protestar pola transparencia, se son absolutamente previsibles, absolutamente previsibles, verdad? Creo que ninguén pode negar que o cambio en este aspecto, nesta institución, fora de casa. Meter unha interpretación, un erro que se pudo facer, unhas bases que igual quedaron sin repartir todo, sacaron outra vez como falta de transparencia, é delirante. É delirante. Absolutamente delirante. Ben, eu lamento moito e agardo que se deran conta que esa táctica moi do estilo o señor Rueda e o señor Feijóo cando estaba na oposición no bipartito non lle está funcionando para nada aquí, non lle está funcionando,
é que volvan ao diálogo, é que volvan. Creo que é bo para todos. E eu repito e fago esa invitación. Ora, o que non vamos a aceptar son cousas deste tipo que son na súa táctica reiterada de ir. Si nos facemos, si damos máis cartos aos concellos todos os días, se quedan menos. Sempre, si non somos moito máis transparentes, Si non recibimos o alcalde, que tal. Nos poñen na tesitura de que o alcalde do Partido Popular, como clan, como se for unha cousa diferente aos demais, ten que recibir a veñan aquí a facer o ridículo, a concentrarse aquí. Bueno, alá ustedes, son libres de facelo. Son libres, nunca tal cousa pasará nesta casa. E unha vez que os recibimos a todos, entonces no, entonces veñen. Mas, por favor, son moi previsibles, moi simplóns, extremamente simplóns en política. O que xa me parece delirante é que a Marea vai ao rabo seu. Pareceme delirante. Pero, bueno, cada un que faga o que lle dé a real gana. O sea, ustedes teñen unha táctica. Esta institución é moito máis transparente, ustedes batallan porque... para transparencia, poñendo non por desgastar, e vai a Marea e les aplaude. Pareceme delirante, pero cada un fai o que lle dá a real gana. Evidentemente que lle fai o que lle dá a gana. Eu insisto, e ainda queda o final de mandato e creo que temos tempo. Se vostedes queren, todos os grupos, incluído Marea, se vostedes queren ter un cauce de diálogo e que realmente esas aportacións ou ese tal queren facelas, están as portas abertas. Foron ustedes o que romperon. Que quede claro. Foron vostedes o que romperon. Decidiron por outra cousa. Aquí houve unha oposición. Eu estuve en oposición moitos anos. Nunca fixemos tales cousas. Polo menos na última etapa. Ustedes colleron esa táctica. Bueno, non pretendan... E nos mantivemos os principios, a pesar de que a súa atitude sería como para... Non os quero ver ustedes na mesma situación, porque seguramente intentarían facer represalias, facer cousas raras. Non houve tal cousa. Nos dixemos que isto iba a ser transparente, iba a ser igualitario, iba a ser ecuánime, e mantémolo, e demais, sabendo que ustedes iban a atacar xusto que non era facer. Bueno, é un problema seu. Repito, as portas están abertas. As portas están abertas. Eu, aquí, hoxe que se marchan algúns diputados, lamento moito, porque sei que personalmente non son o que mostraron aquí, que tiveran que cumprir ese papel. Lamento moitísimo, e algúns fixo con dignidade, a veces aguantándose, digamos, porque igual pedía, o corpo lle pedía facer outro tipo de cousas. Pero, bueno, as ordens de partido xa sabemos as que son. Non, en todo caso, de iso xa falaremos despois. Gracias, presidenta. Buenos días. Mire, señor Moldes, el trabajo se mide por la calidad, no por la cantidad. Y la calidad del trabajo que presentan ustedes aquí en las mociones deja mucho que desear, inclusive esta, que ha confirmado usted que es una moción ciertamente ridícula porque quiere hablar del concepto de transparencia y lo que se dedica es a establecer tres, cuatro cositas que pasaron. Pero fueron cosas muy importantes. Aquí se reunió a todos los alcaldes y a todos los alcaldes se les informó de lo que se iba a hacer. Y cada alcalde, como acaba de decir el vicepresidente, tenía la opción de manifestar su opinión, pero no ese día, sino a continuación. Se refiere también a alguna cuestión que ha pasado con tal y me sorprende que no se atenga a su moción y que no hable de esa documentación que ustedes entienden que no se les dio después de que un diputado vulnerase la reserva que corresponde. Mire, señor Moldes, el concepto de transparencia es muy importante y conviene no frivolizar. Yo cuando me enteré que habían presentado ustedes esta moción, reconozco que en principio sufrí un shock, porque dije, hombre, el Partido Popular, hablando de transparencia, ellos precisamente no son el mejor ejemplo. La transparencia no es decirles a ustedes lo que quieren ni lo que pretenden, es cumplir con derechos y con obligaciones. Y yo le hago una afirmación categórica, y es que aquí ustedes tienen, porque es lo que plantean en la moción, tienen acceso puntual a todos los expedientes concretos, toda. Y si no la quieren es porque no la piden. Ahora, eso sí, la transparencia comporta derechos que los tienen, pero también comporta obligaciones. Y las obligaciones de reserva frente a los derechos que se pueden lesionar de terceros hay que cumplirlo.
y el señor Aragunde, diputado de esta diputación, no cumplió con eso. Se hizo una filtración de documentos, se hizo unas fotografías de determinados documentos y, por lo tanto, eso hay que responder. Y, además, le anticipo una cuestión, y es que lo que se decidió sobre esas dos juntas de gobierno en junio se volvería a hacer, porque somos el garante de la norma, porque somos el garante de su aplicación, y ustedes eso no lo pueden hacer. Y yo me remito al informe del secretario, que dice taxativamente que la documentación está entregada y que la pueden tener, por supuesto, pero por su comportamiento hubo que adoptar decisiones excepcionales. Y bueno, ya me sorprende que entre las cosas que usted plantee hable del informe de bomberos. Hombre, señor Moldes, que usted no sepa, y sus compañeros y compañeras, que era un informe técnico y que no formaba parte de ningún expediente, es que ya es el colmo de la sorpresa. Porque a mí me sorprende. El señor Rueda, en ocasiones, les manda a ustedes que hagan de portavoces de él aquí. Y otras veces parece que nos manda recados sobre este tema. Mire, hubiera sido una deslealtad institucional por parte de los que representamos a este Gobierno si nosotros hubiéramos puesto a disposición ese informe, porque fue un compromiso precisamente con el vicepresidente de la Junta de las tres diputaciones. Y nosotros el sentido de lealtad institucional lo tenemos. No sé si es que el señor Rueda quiere enterarse de determinadas cuestiones a través de ustedes. Y claro, yo creo que están, de verdad, se lo digo cariñosamente, están ustedes totalmente equivocados en la forma de hacer política aquí. Si funciona bien el turismo, presentan una moción. Si funciona bien el tema de movilidad, presentan una moción. Y si categóricamente este Gobierno cumple, porque es a lo que hemos venido, con la transparencia, con la legalidad y con la igualdad, presentan ustedes una moción. Su intención es simplemente dañar. Yo creo y estoy convencido que todo esto lo que hace ciertamente es reforzarnos. Y mire, no soy una persona muy dada a presumir, pero en este caso sí lo voy a hacer. Somos el Gobierno más transparente que usted se puede encontrar. El Gobierno más transparente. Y esto hay que ir a los datos para comprobarlo. Y somos el mejor ejemplo. Y ustedes no son el mejor ejemplo. El shock que sufrí cuando vi que ustedes hablaban de transparencia, es que, hombre, difícilmente se puede hablar de transparencia desde un grupo provincial que tenía millones y millones de libre designación, desde un Gobierno anterior que no era el ejemplo de transparencia, como me atestiguaba mi compañero, el portavoz, que tenían que recurrir a la vía judicial. Remató su tiempo, señor Fon. Tiene la palabra el señor Moldes. Señor Fon, si tiene que presumir tanto de que es transparente, mal asunto, mal asunto. Vamos a ver. Señor Mosquera, vostede di que cambiou. Está claro que cambiou. Vostede antes, cando era oposición, como somos nos ahora, falaba o que lle daba gana. Nos o primeiro que nos fixeron xa foi nos poñer unha pantalla cun cronómetro. Vostede aquí tuvo intervencións calculadas aí, ao mellor incluso algunha de que pasou unha hora. Sempre lle xaron falar. Ese é o primer cambio. Que esa invitación ao diálogo está moi ben, pero vostede sempre falou aquí o que lle dou a gana e o primeiro que nos fixeron foi poñernos un cronómetro cunha pantalla. Di que somos un grupo previsible. Claro que sí. Non somos previsibles porque imos aquí a traballar. Os imprevisibles son vostedes, porque, mire, un día anuncian que as subvencións nominativas son ilegais e resulta que donde gobernan as corporacións municipais as aproban e as horas as recuperan para aquí. Outro día nos din que a libre disposición que era mala, pero resulta que ahora vostedes recuperan de novo a libre disposición, pero cambiando o nome. Logo, nos, claro, que somos previsibles, vostedes son imprevisibles. Decía o señor Fon que eles nunca, que sempre acerta, que poucas veces se equivocan. No pasado pleno algo se equivocaron porque se tuveron que retirar do orden do día un punto, porque en ese caso incluso eu creo que o retiran porque sabían que non era regal. Di vostede que reuniron aquí os alcaldes. Claro, claro está, os reuniron o primer día para facer unha foto e adiós que non te conozco. Non hubo máis fotos desas. Vostede, desde esa foto, enséñeme ou mostreme algunha foto donde vostedes aquí neste salón de plenos volveranse a reunir cos alcaldes. Tamén resulta sorprendente que o señor Mosquera nos fale de que esa política de pancarteros, home, que o BNG nos veña a falar de pancartas e que critica as pancartas,
Pues bueno, nos soportamos todo. Si temos que aguantar eso, tamén o vamos a aguantar. Despois nos di o señor Fon que o informe técnico... No, mire, señor Fon, si me permite, con toda humildad, que es, nos sabemos que vostedes son moito máis listos que a nós, moito máis transparentes e moito máis eficientes. Pero desde a nosa humildad, llevamos a decir a nosa conclusión. ¿Sabe vostede por que non nos queren mostrar ese informe técnico? Non nos lo queren mostrar porque din e contradicen todo aquilo que vostedes anunciaron e lle prometeron a moitos empregados. O primeiro, que máis do 80% deses postos de traballo que ocupan eses bombeiros igual podrían quedar sin él. Logo, por eso vostede non lle interesa mostrar ese informe. Despois, ese informe tamén seguramente di que o seu proxecto é moito máis caro que o que temos nós. Logo, ao final, se contradice dúas cousas. Non nos enseñan un informe de bombeiros porque o que ven a decir é que 80% dos bombeiros poden quedar sin o seu posto de traballo e despois porque é moito máis caro o servicio que vostedes propoñen que o que tiñamos nós. Eso, en definitiva, non nos veña a decir vostede que por unha boa práctica ou por ser, en este caso, éticos e legales. Non, é porque digo que vostedes non queren escoitar. Rematou o seu tempo, señor Moldes. Ten a palabra o señor Jácome. Bo día, outra vez. Pensei que non iba a ter que intervir outra vez e pensei que a nosa intervención quedara o suficientemente clara. Non hai marxa de mellora? Non? Pregunta presentada por escrito a finais de agosto. Pode esta Deputación Provincial facilitar as facturas correspondentes a publicidade sobre a presenza da Deputación en Fitur? Resposta. Os contratos tramitados polo Departamento de Comunicación Institucional cumpren cos procedimentos legales regulamentariamente establecidos, circunstancia avalada polos informes favorables dos técnicos provinciais. ¿Presentamos outra vez a petición? Sí. ¿Será respondida? Non temos dúbida. Pero non nos digan que non hai marxe de mellora, porque sempre hai marxe de mellora. Grazas. Xácome, señor Mosquera. Tenga a palabra. Sí, grazas, señora presidenta. Que isto é unha especialidade que a que estamos, nunca nos afaremos, pero estamos de poñerse a discutir, verdad, cousas que non están na moción, a especialidade. Mire, aquí o que hai, repito, é unha tipo de actuación na oposición do Partido Popular, que foi un cambio radical, que nos topamos o primeiro pleno cunha gresca morgotuda, e no segundo tamén, verdad, e despois concentracións de alcaldes, o que sexa, imitando o modelo que fixeron no bipartito exactamente igual, solo que aquí salieron trasquilados. Pero bueno, esta moción ven ese sentido, exactamente nese sentido. Entón, señor Jácome, isto é o que estamos discutindo. Non si tardaron 15 días, tardaron os funcionarios 15 días ou unha semana, ou si non se veu a mirar as facturas in situ, que é un dos traballos que pode facer un diputado. Non estamos discutindo deso. Non estamos discutindo. Lamento que non que estemos discutindo outra cousa. Ou allá non tenemos que discutir. Entón, se nos deixamos falar aquí, bueno, bronca. Se somos máis transparentes do que era, bronca pola transparencia. Se non sei que, bronca por non sei que. Esa é a línea que ten o Partido Popular. Vale. Esa é a línea que ten. O que estamos votando é esa línea, lle damos alas ou non. Ese é o que estamos votando. O demais son... Eu repito, se ustedes teñen a ben, parte son alcaldes, alcaldesas, etc., e demais, teñen a ben, claro, o que non é de recibo é, por un lado, montar esta estrategia nunha diputación, que, repito, me parece un erro tremendo, que, por certo, por exemplo, na Diputación da Coruña, casi sempre sacaban as cousas por unanimidade, agora que pasaron a oposición tamén orden de non, bomba, o mismo que votaban antes. O sea, a ver, é unha orden política que están executando e demais, incluso a veces moi en contra dos seus intereses, xa digo, é o seu problema. É o seu problema. Entón, entramos a discutir para arriba, para baixo, metendo cousas colaterais. Repito, teñen oferta de recompoñer relacións e de diálogo en riba da mesa. Unha diputación non debía ser un campo de batalla. As eleccións son os concellos, non son pa aquí. Ahora, ustedes declararon esa guerra, bueno, pois alá ustedes. Últimamente van amainando, tamén é certo, pero os tiques ainda quedan aí. Bueno, se queren, teñen as portas abertas. Creo que sería mellor para todos. Sería mellor para todos
E máis, ustedes non o queren e meten a esta diputación nesta guerra que xa digo, van perdendo por goleada. A nós, políticamente, case non seria mellor que seguiren así. Pero bueno, non estamos a eso, estamos a outras cousas. Señor Moldes, que diga usted lo que yo no he dicho, no vale. Yo no he dicho que acertemos siempre. Yo me equivoco muchas veces. Ahora, que somos el gobierno más transparente, sí. Como no tenía otra cosa de qué decir, por ahí me contestó. Mire, la foto a la que se refiere es la foto más importante que se ha producido en esta diputación en muchos años. No, la única no. ¿Sabe lo que ocurre? ¿Cuál es el problema que tienen ustedes? Una desconexión tremenda con los alcaldes. Los alcaldes de aquella reunión salieron encantados. Los alcaldes están encantados con el plan Concello, con el plan Concellos. Y la diferencia es que muchos alcaldes sí tienen interlocución, llaman, consultan y están a favor de lo que se está haciendo desde este Gobierno. Luego, en la moción del GES, les pondré un ejemplo concreto. Pero ¿cómo me hablan de transparencia? Con nominativas a dedo que daban ustedes a cientos frente a una ordenanza de subvenciones que nunca ha habido en esta casa. ¿Pero cómo se puede decir esto? ¿Pero cómo se puede presentar una moción sobre transparencia si somos de verdad absolutamente los más transparentes? Si hay una ordenanza. Y mire, ya con el tema de bomberos, pues evidentemente me acaba de romper los esquemas, porque lo que usted acaba de afirmar es absolutamente falso. ¿Y sabe por qué es falso? Porque no lo recoge el informe. Lo que ocurre es que ahora sí compruebo la conexión del señor Rueda con ustedes, porque el señor Rueda dijo lo mismo después de una reunión en la que estuve yo presente. Y eso es absolutamente falso, falso. Y ustedes lo único que tratan es de tender puentes en relación con los problemas con esta diputación. Y ustedes se están amparando en unas declaraciones del vicepresidente que son absolutamente falsas. Nosotros institucionalmente debíamos esa cortesía a las tres diputaciones. Y ese informe era un compromiso con el vicepresidente para entregarlo. Por lo tanto, miren, ustedes presentaron una moción sobre transparencia. Les hemos contestado. El informe del secretario concluye que se está dando la información solicitada. Lo que ocurre es que yo reitero la parte importante, y es donde ustedes están frivolizando y haciendo demagogia. Transparencia comporta derechos y deberes. Derechos tienen ustedes. ¿Sabe a lo que no tienen derechos? A ser paparazzis ni espías. A eso no tienen derecho. Tienen derecho a pedir la documentación y nosotros obligación a facilitarla. Ahora, se lo dije en mi primera intervención, hemos actuado defendiendo los derechos de terceros que no se pueden lesionar. Lo volveríamos a hacer, ustedes tienen todo el derecho, pero ya se lo digo, no vamos a consentir ni paparazzis ni espías. Gracias. Muchas gracias, señor Font. Para finalizar el debate, tenga palabra el señor Moldes. Gracias, señora presidenta. Señor Font, resulta curioso que vostede, que eu creo que dos que estamos aquí é un dos que a cantidade que aprobou é a máis importante, que vostede critique as subvencións nominativas cando vostede, donde é concelleiro, resulta que aproba cantidades superiores aos 4 millóns de euros. Logo, que resulta? Que donde vostede é concelleiro, por exemplo, no Concello de Vigo, as subvencións nominativas son legais e cando chega a diputación son ilegais? Explíqueme, porque ou mellor vostede ten un reglamento xurídico totalmente distinto. Logo, resulta curioso leer... Fon, deixe que ten el o tempo para finalizar o debate. Gracias, señora presidenta, pero non hai problema. Non yo tomo mal que me interrumpa, que non pasa nada. Pero eu sí. Vale, gracias. Isto dirixo eu. Logo, señor Fon, resulta que a presidenta nos fala de que as subvencións nominativas son ilegais e ela tamén forma parte do seu equipo de goberno e tamén as aproban en Vigo. A ver, son ilegales nun sitio e ilegais noutras. E despois, do informe nós non podemos falar porque non coñecemos, pero eu lle podo preguntar que vostede se o coñece. Vostede aquí públicamente, ante o pleno e ante ata, nos pode decir que co seu novo sistema ou co seu novo proxecto lle garantizo 100% do traballo a todos os bombeiros que forman parte do consorcio?
Vostede leu o informe e ten coñecemento. Vostede públicamente se pode comprometer a que lle garantiza, si fan esa transformación, a que todos os bombeiros van a ter todos o 100% o seu posto de traballo? Lle deixo esa pregunta e incluso lle cedo 20 segundos dos meus para que me poida respostar. Moitas gracias. Do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando transparencia do Grupo do Goberno da Deputación. Votos a favor, votos en contra. O haber un empate a 13, temos que volver a someter a votación esta moción. Votos a favor, votos en contra. Queda rexeitada co voto de calidade da Presidencia. Pasamos ao punto 4 da orden do día. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular para que a Deputación asuma o custe que achegan os concellos para o funcionamento dos grupos de emerxencia supramunicipais. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Arangude. Disculpe un segundo, señor Arangude. Un segundo. Sí. Ahora está. Bos días a todas e a todos. Ben, pois o Partido Popular presenta esta moción ao Pleno da Deputación porque, bueno, non é... Sabémoslo todos que a Diputación de Pontevedra é o órgano correspondente a asistir e cooperar xurídicamente, económicamente e técnicamente cos concellos da provincia e, fundamentalmente, cos aqueles concellos menores de 20.000 habitantes. Ademais, pois, a Diputación debe de coordinar precisamente tamén a Administración Autonómica coa Administración Local. De tal xeito, o 7 de maio, na Lei 5/2007, a Lei de Emerxencias de Galicia, pois di que os organismos provinciais son os que deben de encargarse de acudir e deben de colaborar coa Administración Local precisamente para desenvolver estas labores de salvamento, de emerxencias e de loita contra incendios. Esta lei aprobou, ademais, pois, a implantación de 6 centros, de 6 GES, 6 grupos dispersados por toda a provincia de Pontevedra. Están en Valmiñor, na Guardia, en Ponteareas, en Valga, Estrada Lalín e en Sanxenxo. Hoxe en día non se entendería, pois, a desaparición deste servicio en absoluto. E desta maneira, ademais, coa creación destes GES, o que se fai é homoxeinizar o máximo posible a prestación deste servicio en toda Galicia, en concreto estamos falando nos da provincia de Pontevedra. As actuacións que están levando a cabo ao longo do ano renovan e redundan en que son necesarios estes GES, están profesionalizados, están facendo unha labor admirable e, ademais, son un dos servicios máis valorados por parte dos veciños, sobre todo nos municipios máis pequenos, nos municipios de menos de 20.000 habitantes. Este é un dos servicios máis valorados na provincia de Pontevedra. Hai que decir que, bueno, desde 2013, a Xunta de Galicia, coas deputacións e coa FEGAM, elaboraron un acordo na creación destes GES e desde ese momento a financiación que se está levando a cabo por parte da Administración, como xa sabemos, é o 60% por parte da Xunta de Galicia, o 20% por parte da Diputación de Pontevedra e outro 20% por parte dos concellos. Pero é certo que hai concellos, sobre todo concellos pequenos, pois nos estivemos visitando diferentes concellos que teñen albergado un GES no seu municipio. E podemos falar, por exemplo, do GES de Valga, que é un concello pequeno, cun orzamento pois bastante limitado. O custe dese 20% é aproximadamente de 85.000 euros cada ano. 85.000 euros cada ano para un concello e para un orzamento como o de Valga é excesivamente alto para poder prestar unha boa calidade e un bo servicio. Por eso traímos esta moción a este pleno. Hai que lembrar, ademais,
que ese custe o está asumindo, en este caso, igual que nosotros cinco, cada concello, e, sin embargo, a prestación dos servicios se está dando a máis concellos, a concellos limítrofes. En concreto, de Valga, está dando servicio a cinco concellos, mentras que o custe dese 20%, dese porcentaxe que ten que asumir o concello, pois nadie colabora e está asumindo directamente, como digo, ese concello. Nos vimos a pedir aquí algo que non é novo en outras provincias, xa que na Deputación de Lugo e na Deputación de Orense xa aprobaron esta colaboración, é dicir, asumir ese gasto e ese 20% que están tendo estes concellos por parte desas deputacións. Non estamos pedindo nada que non se este a facer xa en outras deputacións e, ademais, estamos a falar de asumir a Deputación de Pontevedra unha cuantía que é perfectamente asumible por unha entidade con orzamento como a que ten esta casa. Polo tanto, solicitamos encarecidamente que cumplamos ese obxectivo que ten a Deputación de Pontevedra, que é auxiliar, colaborar e axudar fundamentalmente aos concellos máis pequenos da provincia. Gracias. Señora Arangüiz, ten a palabra o señor López Fonga. Sí, gracias, presidenta. Buenos días otra vez. Bueno, en relación con esta moción, vamos a comenzar por el principio y con rigor. Lo único que pretenden ustedes con esta moción es ciertamente salvar la cara al señor Rueda. Porque, mire, aquí lo importante en emergencias, y desde que llegamos a este Gobierno, cuestión que ustedes no tienen asumido todavía, dijimos desde el primer día y desde el primer análisis que el servicio en la provincia estaba mal estructurado, tanto el consorcio de bomberos como también los servicios de GES. Y nos dimos cuenta el primer día. Y el primer día ya propusimos, lo recordarán perfectamente, que había que revisar el modelo y pasar a un modelo de isocronas. Este es el debate, señor Aragunde. Este es el debate de que el modelo anterior del señor Louzán no vale y de que hay que pasar al de isocronas. Porque isocronas supone llegar en 20 minutos a un incendio y no a una hora. Ustedes tienen el ejemplo perfectamente. A su lado está sentada la alcaldesa de Forcarei, que lo puede testimoniar perfectamente. Por lo tanto, nosotros lo que decimos es que en vez de defender ustedes al vicepresidente de la Xunta y ponerse a sus órdenes, lo que tienen que hacer aquí es venir a defender un modelo de emergencias que dé realmente respuesta a nuestra provincia. Las pontevedresas y los pontevedreses lo que esperan es tener un buen servicio de emergencias. Y si no cambiamos de modelo, no lo tendremos. Y bueno, luego me sorprende que haga mención al convenio de mayo del 2013, cuando más que presumir de ese convenio, yo creo que tendría usted que aprovechar la ocasión para pedir perdón. ¿Y por qué digo para pedir perdón? Por un informe, aparte de la valoración política, por un informe de intervención de esta casa, que fue absolutamente concluyente y que tenía tres apartados muy concretos. Y uno es que no se puede hacer una ley, pero sin establecer el financiamiento, que establece esa ley. Y luego, claro, es sorprendente que ustedes hablen de las bondades de toda esta historia cuando en su momento hablan de localidades de menos de 20.000 habitantes y se ponen a crear GES en Aestrada, en Lalín y en Pontareas que superan los 20.000 habitantes. Es verdad que tenían un rasgo común, ¿eh?, que tenían alcalde o alcaldesa del Partido Popular. Pero es más, hay un tercer apartado que se decía en ese informe de intervención y es que con esta ley y con este convenio lo que se hace por parte de la Xunta es trasladar a los concellos la obligación de financiación y advierte, inclusive, de que se podía caer en la ruptura del equilibrio económico-financiero de los concellos. La verdad es que yo, viendo muchas mociones de ustedes, pero sobre todo también viendo esta, tiene mucha razón el vicepresidente de esta Diputación, aquí lo que habría que hacer para complacerles a ustedes es tener una máquina de hacer dinero.
Entonces no habría ningún problema, haríamos dinero, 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 y ustedes cada pleno esto pedirían sobre una cuestión relativa. Pero como esto es una broma, lo que acabo de hacer ahora, lo que les proponemos es una enmienda presentada por nuestro portavoz en el que lo situemos perfectamente y no sea esta alegría de que pague la Diputación como se podría decir que pague cualquiera. En rigor no. En rigor tiene que ser la Xunta de Galicia quien asuma esa cantidad económica para salvar a los ayuntamientos de este abono. Y en el caso de que la Xunta no acepte este planteamiento, sería bueno que lo transfiriera a la Diputación para así poder actuar. Yo quiero pensar que ustedes están preocupados por lo que son las emergencias en la provincia de Pontevedra. Lo quiero pensar. Es verdad que oyendo algunas afirmaciones me quedan alguna duda. Pero lo que sí es cierto es que, fíjese si no soy, a lo mejor soy ingenuo, pero creo que van a aceptar ustedes la propuesta de enmienda que nosotros hemos hecho y creo que con esto llegaremos al objetivo cumplido. Porque además le voy a decir algo. En las conversaciones que se están manteniendo y en el grupo de trabajo que se ha creado desde la Xunta de Galicia y desde FEGAN, nosotros vamos a tener una posición firme en que la Xunta transfiera los recursos para que podamos tener un servicio con garantías suficientes y pasemos al modelo de isocronas, que luego se lo cuento en la segunda intervención, hasta sus alcaldes reclaman. Y esta es la reivindicación que hay que hacer, isocronas. Gracias, señor Fon. Tenga palabra, señora. Bien, señor Fon, veo que usted está obsesionado con el señor Rueda. Yo creo que eso es bueno para el señor Rueda, quiere decir que lo debe estar haciendo bastante bien, porque está realmente obsesionado con él. Desde luego le tengo que decir una cosa, tanto a usted como al señor Mosquera. Si aquí hay alguien previsible, son ustedes. Es que cada vez que el Partido Popular presenta algo, ya lo decimos cuando bajamos, veréis cómo presenta una propuesta que se inste a la Xunta a que sufrague eso. Es que siempre hacen exactamente lo mismo, sí que son previsibles. Entonces, a partir de ahora ya no traeremos nada, ya si nos ponemos de acuerdo ya viene directamente la instar a la Xunta a que sufraga eso. Realmente ustedes cuando, ya hace mucho tiempo, sobre todo el BNG, transmitía esa idea de que había que suprimir las diputaciones de toda España, pues la verdad es que el trabajo lo están haciendo bien, claro que sí, es que están con ese objetivo. Es que yo no sé ustedes a qué vienen aquí más que a darle cobertura a Pontevedra y a Vigo, que se encargan de ser delegados de Pontevedra y Vigo aquí en Diputación. Es que ustedes no se preocupan de los ayuntamientos pequeños, que yo no le voy a discutir, a lo mejor sí que hay que revisar el acuerdo inicial de los GES, las competencias, los distritos, etcétera, etcétera. No le voy a entrar en eso, el debate no es ese. Yo vengo aquí a defender a los ayuntamientos de menos de 20.000 habitantes y que ustedes auxilien económicamente a esos ayuntamientos, sufraguen ese 20% que están pagando los ayuntamientos y discutan en el próximo convenio si hay que hacer modificaciones en cómo están concebidos. Eso es lo que le estoy pidiendo yo. Le estoy pidiendo algo que se está haciendo en la Diputación de Orense y en la Diputación de Lugo. Están asumiendo ya ese 20% que tienen que pagar los ayuntamientos. Y le tengo que decir más, es que además, vamos a ver, si ustedes están eliminando el parque de maquinaria, si ustedes eliminaron el PAC de ayuda a asociaciones, si ustedes Mouriscade dicen que, bueno, que no es necesario invertir más, si ustedes no quieren asumir este 20%, es que si le quitan 20 millones de euros en el plan concellos a lo que anteriormente se repartía entre los concellos, ustedes están cumpliendo el objetivo, eliminar las diputaciones. Van con ese objetivo, porque cada vez ustedes le dan menos cobertura a los ayuntamientos. Cada vez le dan menos cobertura. Propaganda y publicidad más, cada vez más, cada vez más. Pero ustedes hacen menos. Y pongo un ejemplo, y me toca además, en casa, un proyecto que quedó adjudicado, 650.000 euros encambados para la cubierta de la piscina, dos años después vienen ustedes estos días a presentar el nuevo proyecto, dos años para modificar un proyecto,
y que adjudicarán dentro de no sé cuántos meses y que intentarán que se inicie antes de las próximas. Finalizó o seu tempo. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. A verdade que, como é evidente, non quería, non pretendía intervir. O que pasa é que, como sempre, empezas a soltar cousas que non teñen ningún sentido. Mira, unhas cuantas precisións. Mire, nós non estamos por suprimir as diputacións en todo o Estado, en Galiza, O resto que faga o que queira. Evidentemente. Digo para que se pase un pouco preciso. En segundo lugar, creo que aclárense, porque nós no Concello de Pontevedra temos que escoitar os seus correlacionarios do PP dicindo que para Pontevedra non iba nada. Está o señor Jacobo Moreira repetindo todos os días. A ver, aclárense. Por si falla a memoria, tanto creo que pasaron o a Ponte de Monteporreiro non foi o goberno do PSOE BNG que na financiou contra a Diputación, nin o convenio de Balaídos. Tampouco foi, Entón, non sei exactamente que é o que quere dicir con ese matraco. Creo que está clarísimo. Os concellos de menos de 5.000 habitantes están levando esta Diputación 100 e pico euros por habitante e van baixando a medida que sube a poboación, vale? E chega a ser a 20 ou 25 no caso das cidades grandes. O sea, non sei exactamente que é o que nos está querendo decir. Pero teñen ustedes unha amnesia, unha manía tremenda, porque primeiro, o esquelete do pacto de goberno que tal, foron as bases que puxéramos que os seus coleccionarios PP dixeron que admitían, dixeron que aceptaban. Non sei agora que ven, o sea, parece que o que aceptaban daquela agora non lle vale. E segundo, este convenio para os GES non é tan antigo. Se lle pareceu ben, mentre ustedes gobernaron, agora acordoulle que non lle parecía ben. E supoño que admirían o alcance e as consecuencias, porque se cadra, se sale gratis o Concello, nos topamos co Concello de Laudi, eu quero aquí. Igual abrimos unha batalla que igual ustedes, no seu momento, cortaron dunha maneira, en fin, como puderon. Porque estas cousas poden pasar, vai usted saber. Entón, por favor, sea un pouquinho máis tal, e non andan pidindo sempre máis. Bueno, ora, un día de me dicir donde se fugan todos eses cartos que antes había e ora non hai. Amo de dicir, porque eu son o primeiro en sabelo. A ver se me están enganando, resulta que na Diputación hai moitísimo máis cartos porque antes había pa todo e ora non hai, e mo están agachando. Non vaya a ser. Claro, porque 20 menos da cá, 40 da lá, 40 da calá, Jesús, deberían sobrar os cartos. E non nos sobran, entón, agradecería. Me veo en la obligación, señor Aragunde, de contestarle y puntualizarle algunas cuestiones. ¿Usted qué pretendía en la piscina de Cambados? ¿Una piscina o un centro de ahogamiento? ¿Qué pretendía? No. Es que era una piscina absolutamente ilegal. Sí, le hago la broma para que se dé cuenta. Mire, nosotros tuvimos que hacer un proyecto absolutamente legal y lo que dejaron ustedes era ilegal. Por lo tanto, a veces es mejor estar callado. Se confundió en que el plan Concellos tiene menos 20 millones o quiso decir 20 millones más, porque lo que tiene es 20 millones más, hay que leer bien el presupuesto. Mire, obsesión con el señor Rueda no tengo ninguna, tengo todo el respeto institucional, pero muchos días me pregunto qué ha hecho el pueblo gallego para tener un vicepresidente como el señor Rueda. Muchas veces me lo pregunto, porque de verdad, para los intereses generales es una auténtica maldición la que tenemos de vicepresidente. Mire, cuando nos llama previsibles a nosotros, hombre, se va a enfadar el alcalde de Salvaterra, porque el alcalde de Salvaterra aprobó la moción en su ayuntamiento con todos los puntos que yo acabo aquí de manifestar. Con lo cual, me da la impresión de que en esa falta de conexión que tienen ustedes con los alcaldes, no le va a gustar
Absolutamente nada. Y mire, hay algo que me lo va a permitir dialécticamente, pero que no le tolero. El que usted diga que solo nos preocupamos por Vigo y Pontevedra no solo es una falsedad, sino que es una insidia. Y le hago una reflexión. Vea usted las actas del Consorcio de Bomberos de Pontevedra para ver, desde el minuto uno en el que estamos en el Gobierno, quién ha defendido un modelo de emergencias que se ajusta a lo que realmente necesitan los ciudadanos. Debe de tener, señor Aragunde, un poquito más de rigor en relación con esto. Y no me hable del caso de Orense poniéndome comparaciones, porque a Orense, al Consorcio de Orense, la Xunta le financia con más dinero que a Pontevedra, a Lugo y a Coruña. Y cuando se le planteó esto al señor Rueda, nos dijo que no. Pero bueno, no van a aceptar la moción, no van a aceptar nuestra enmienda. ¿He entendido que no la van a aceptar o todavía está dudando? Porque si de verdad no van a aceptar esta enmienda, primero, me quedo sorprendido. Segundo, se lo tendremos que contar a los ciudadanos de la provincia de Pontevedra el que ustedes no están a favor de que quien realmente tiene que aportar los fondos, que es la Xunta de Galicia, libere a los concellos de esas cantidades. Mire, ustedes, si es así, porque no le veo gesto ninguno, si es así, me temo lo peor, están en contra del interés general. Y se lo repito una vez más, defenderemos las isocronas en todos los foros. Señor Fon, remato su tiempo. Para rematar el debate. Gracias. Bien, señor Fon, no vamos a discutir de la piscina de Cambados. Nos estaba contratado ese proyecto a profesionales que lo hicieron tan bien como el proyecto que encargaron ustedes, solo que ustedes querían cambiar proyecto para que no fuese el del Partido Popular. Y punto. Mire una cosa, por supuesto que no le vamos a aceptar la enmienda, porque si le aceptamos la enmienda, lo que tenemos que hacer sería un debate mucho más intenso y más importante. Tendríamos que sentarnos un día y preguntarles a ustedes, ¿realmente quieren que desaparezca la Diputación? Traspasamos toda la Xunta de Galicia y que se haga cargo ya la Xunta de Galicia de todo. Porque si cada vez que traemos una propuesta, ustedes instan a que, lo acabamos de ver hace un momentito, la finca Moriscade, resulta que no, que financie la Xunta de Galicia. Nosotros le pedimos a ustedes, la finca Moriscade es de Diputación de Pontevedra, era la número 15 y ahora están en la número 37. Si la van a dejar ir muriendo así poco a poco, lo mejor que pueden hacer es cerrarla. Y en cuanto a los GES, si no están dispuestos a colaborar con alcaldes y ayuntamientos que nos dicen que están ahogados económicamente, díganlo y punto. Y así sucesivamente, si todos los servicios que presta Diputación van a ir dejando muriéndolos poco a poco, pues es mejor que lo digan con tiempo y que ya se haga cargo ya de todo, absolutamente de todo, la Xunta de Galicia. Nosotros estuvimos el otro día con un alcalde que nos dijo: esto empezó de una manera y está ahora mismo desproporcionado. ¿Por qué? Porque la verdad tenemos unos chicos que son fantásticos, tenemos unos grandes profesionales que están atendiendo muy bien a los vecinos, vecinos de 5 ayuntamientos. Es un servicio supramunicipal, por a eso es un argumento y un motivo más por el que debían de colaborar desde Diputación. Y él nos dice que ahora tienen mucha más actividad que antes y tienen con eso, consecuentemente, más gastos. Por lo tanto, nos dicen, estamos más asfixiados económicamente, que nos eche una mano la Diputación. Remató o seu tempo, señor Aragunde, remató o seu tempo. Gracias. Mire, para aclarar, porque mentiras no se pueden contar, teño aquí un documento que llevo a pasar a prensa, pero creo que a xente teña coñecemento del porque é moi importante. É un documento de unha calificación da gandería finca Moriscade polo ICO, que o ICO, como sabe todo o mundo, está dirixido polo goberno, en este caso polo goberno do Partido Popular. E saben en que posto estamos a nivel nacional, no 11. 6 puntos mellor que cando gobernaba o Partido Popular. Para que quede claro, é un documento oficial do ICO, porque claro, non se poden aquí vir a decir mentiras, hai que decir a verdade. E outra verdade moi importante, a piscina de Cambados era unha barbaridade o proxecto, non cumplía coas normas establecidas pola Xunta de Galicia en torno á climatización, e se tivéramos feito aquel proxecto,
non a poderíamos abrir. Ademais de que hoxe é un invernadeiro vergonzoso, estaba previsto que fora un invernadeiro igual de vergonzoso, pero que tiña que estar pechado, para que a xente coñeza a verdade. E se ten vostede algún interese en coñecer o informe técnico que dice estas cousas, yo vou a pasar, señora Arangune. Por certo, o sabe todo o mundo, todo o mundo. Repito, finca Mouriscade, posto 11, según o ICO. Información, teñen que contarlle mellor as cousas, señora Aragunde. Sometemos a votación esta moción do Grupo Provincial do Partido Popular para que a Deputación asuma o custe que achegan os concellos para o funcionamento dos grupos de emerxencias supramunicipais. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitado por 13 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos agora a dar conta dos puntos 5, 6, 7 e 8 da orden do día. No punto 5, renuncia ao cargo de diputada provincial presentada por dona Nidia Arévalo Gómez. No punto 6, renuncia ao cargo de diputada provincial presentado por dona María Luisa Piñeiro Arcos. No punto 7, renuncia ao cargo de deputado provincial presentada por don Julio Alén Montes. E no punto 8, renuncia ao cargo de deputado provincial presentado por don José Enrique Sotelo Villar. Queda dada conta destas 4 renuncias. Que pedía a palabra. Pepe, espere un segundo. ¿Sí? Nada, despedirme de todos. Decir que, bueno, pues tratei destes 2 anos traballar en beneficio dos pontevedreses, da provincia, dos alcaldes, dos concellos, dos colectivos, e quería despedirme dándolle as gracias pois a confianza de todas as persoas que chamaron de alguna forma a miña porta, representando o Grupo Popular como voceira, para tratar de ser un instrumento de axuda, ben se sean alcaldes, colectivos, como decía antes, voceiros dos concellos tamén, e quería darlle as gracias tamén o apoio que tiven destes compañeiros que están hoxe aquí, e tamén, por suposto, dos meus compañeiros que me acompañan hoxe do equipo de goberno de Mos. Quero darlle a enhoraboa aos meus compañeros polo traballo feito nestes 2 anos, e tamén pois me quero despedir dándolle as gracias a todo o persoal desta casa por haberme facilitado a labor que necesitaba para facer o meu traballo de voceira. Quería tamén pois dedicarlle unhas palabras de cariño ao goberno, que moita sorte en estes 2 anos que quedan. Me vou con un mal sabor de boca, que presentamos moitas propostas, máis de 70, moitas defendidas por min, e ningunha foi sacada adiante. Así que estes 2 anos, pois, tamén me vou coa esperanza de que as cousas muden e que algunhas cuestións que eu plantexei aquí se poidan levar adiante. Presidenta, tamén a vostede desearlle sorte e a mí me vai a encontrar sempre que chame a miña porta para defender os intereses desta provincia. Moitas gracias. En política, a elegancia, a lealdade institucional, o respeto á democracia, intentar ter unha relación cordial debería formar sempre parte do que facer político. Isto non sempre é posible, pero sí que é certo que vostede e todas os seus compañeiras e compañeiras que hoxe presentan a súa renuncia están aquí sentados nesta corporación provincial porque a cidadanía así o decidiu. Polo tanto, vostedes teñen dereito ao respecto do conxunto da cidadanía, pero tamén do conxunto desta corporación provincial. E, polo tanto, eu tamén, como presidenta desta deputación, estou segura que non son o nome de todo o goberno, sino de toda a corporación provincial, e es desexo tanto a vostede, señora Arévalo, como a señora Piñeiro, como a señor Alén, como o señor Sotelo, que a vida no persoal lle sexa francamente boa e tamén que vostedes pois poidan seguir a desenvolver as súas labouras políticas que veñen definidas porque a cidadanía decidiu poñer a súa credibilidade e a súa confianza
en todos e todas vostedes. Houve momentos de desencontro, que normal en política, defendemos proxectos políticos distintos, pero isto non quita en que, como presidenta, e repito, estou segura que en nome de toda a corporación, pero tamén en nome de todo o funcionariado desta casa, estou segura que tamén no nome dos medios de comunicación, lles desexamos a todos o mellor. Así que teñan vostedes pois unha boa vida persoal e unha boa vida política. Creo que o señor Mosquera quere pedir a palabra. Grazas, señora presidenta. As despedidas sempre son tristes, non? Polo menos para min, teño o defecto de que, ainda que sea, bueno, corroce o que sea, pois remata de collendo aprecio e incluso cariño aos membros da corporación. Que tuvemos que lidiar, non, ou traballar xuntos en comisións, en xuntas de portavoces ou no pleno. Evidentemente, o señor Sotelo, pois teño máis trato con el porque leva máis tempo, pero os demais, pois creo que hai unha algo que eu creo que está perdendo en parte e que non é bo, que aparte do que defendamos, creo que somos persoas, e as persoas cando nos relacionamos, pois rematamos tendendo certo tipo de lazos, de relacións e demais, por enriba do que estamos defendendo, e digo porque se está, digamos, levando a política cara uns extremos nos que máis que se actúa, non? Se crea un personaxe público máis da persoa que hai detrás, non creo que sea boa, hai que ter en conta a persoa que hai detrás, porque senón, pois deshumanizamos todo e non creo que sexa para nada bo. Agardo que nos topemos por aí, incluso hasta que algún volva a estar aquí, cando nos topemos, pois, en fin, creo que vai ser para ben, non? Tomaremos un viño ou que taque, non? Ou depende de onde sexa. Aquí o diputado, o compañeiro Leal, que é así moi moi detalloso e demais, pois ten aquí un pequeniño agasallo para darvos aos catro que vos marchades. Grazas. Ben, eu como xa me considero o deputado dos agasallos, vamos de dar pois un pequeno agasallo. Pois mira, vamos a dar aquí para que outeda yo lo reparta, xa. É un pequeno, é como ben indica o nome destas libretiñas que sacamos co ano patrimonio, un caderno para lembrar, para que eses catro deputados e deputadas, sí, deputados e deputadas, tamén vou botar unha pequena pulliña porque hai que intentar empregar a linguaxe inclusiva que ainda aprobamos a semana pasada un regulamento e aínda nos está custando a todos e a todas e hai que facer un esforciño maior. Un caderno para lembrar a súa experiencia pois aquí na oposición, na deputación nestes últimos 4 anos, algúns estivo en 2 anos, perdón, algúns estivo no goberno tamén. E que leven un recordo, eu se queren despois yo asinamos aquí para facelo máis emotivo. E despois agora outra pequena puntualización, porque, bueno, en base a unhas pequenas intervencións, eu onte estiven en Madrid, precisamente por iso, pois iba a traer outro agasallo, pero non me deu tempo a traelo, e quería ser un pouco máis detallista e traer unha pequena tarta para conmemoralo, en plan cariñoso e sin acritude, pero sí, quería dicir e engadir que, bueno, eu onte en Madrid, por exemplo, estuve intervín en perfecto castelán, porque tamén domino, falo habitualmente galego, e domino castelán, e entón nos choca un poquinho pois aquí que se empregue tanto o castelán en lugar do galego. Leal, eso si quere, no punto de rogos e preguntas o plantexa, vale, así queda tamén registrado como tal. Lle agradezo que seis a vostede tan detalloso, pero lle boto en cara que eu non o teño, simplemente para que o apunte vostede. Bueno, en definitiva, que lles vaya moi ben, que é o que todos desexamos. Ben, finalizado estes...
puntos da parte resolutiva. Pasamos ao punto, perdón, non queda un punto, punto 9, asuntos fora do orde do día, non hai. Por lo tanto, pasamos a parte de información e control. No punto 10, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de agosto de 2017. Observacións, queda dada conta. No punto 11, dar conta das resolucións presidenciais. Observacións, queda dado conta. E no punto 12, rogos e preguntas. Pe, señor Moldes. Pere, pere, un segundo. Dous rogos. Facía vostede mención ao informe ICO, sin ningún tipo de crítica ni nada. Eu creo que foi mal asesorada no momento que lle pasan ese documento, porque neste sector, vos sabedes moi ben, que non é representativo. Logo, eu simplemente deciros que votar mal dese documento ICO... Non tenga palabra, señor Moldes, non tenga palabra. Agora, sí. Falaba antes o compañeiro Xosé Leal, me parece moi ben o que dixo, pero eu a recomendación que lle facemos ao Grupo Popular é que o portavoz do Goberno sexa o que empeza a falar en galego nesta institución. Nada, o rogo o facía precisamente porque o señor Aragunde fala moi ben o galego, ten moi boa dicción. O señor Fon intentou nos primeiros plenos, lle foi máis complicado e eu entendo que non sei, que non, pois non está tan cómodo, pero bueno, eu facía porque o señor Aragunde tamén que fala galego, me unha pena pois que non o siga empregando aquí, vamos. Señor Leal, me fago eu como presidenta, asumo a súa petición, eu creo que certamente debemos facer un esforzo por falar no noso idioma. Ademais, lle voy a facer un prego, señor Fon, que certamente fai un esforzo moi importante, porque castelán falante, porque é de Madrid, e, polo tanto, lle costa expresarse. Pero eu creo que ainda que non se exprese igual de ben que en castelán, ten que facer o esforzo, eu lle vou facer esa petición ao señor Fon. E eu quero tamén que quede aquí. O señor Fon me dirá cando salga daqui, presidenta, pero eu lle vou a pedir que faga o esforzo. En todo caso, calquera aquí ten o dereito, non, porque isto non é un debate. Non, pero non vai a facer un rogo sobre isto, verdad? Moi ben, vale. En todo caso, aquí todo o mundo ten dereito a expresarse como lle corresponde, porque así as leyes o avalan, non? Señora Agunde, fago sí, rogo. Gracias, presidenta. É un rogo ao señor Leal. Señor Leal, recomendo que de vez en cando tamén fale en castelán. Eu o 99% do día falo en galego e prefiero falar en galego e me gusta falar en galego. Pero, pois, por contestarlle en esta ocasión, en castelán, a verdade que foi inconscientemente, contestei en castelán ao señor Fon. Eu dou total liberdade ás persoas, cada un que se exprese como queira, e é un defensor do bilingüismo, independientemente que bueno, 99... Bueno, se acabou o rogo, 9... se está tomado. En todo caso, este estivo moi ben, porque falamos de falar en galego, que é moi importante, polo tanto, pues está ben o debate. Se levanta a sesión.